Seguimos, Sí, moción de Espazo Común para que o goberno non traicione ao pobo saharaui. Empezamos con eso. Bueno, eu creo que como o alcalde está cansado, está aburrido, a corporación está aburrida, o pobo está aburrido, estamos todos aburridos, non van perder moito tempo con isto, porque isto solamente é un reflexo máis, non é literalmente un tema de Carballiño, pero un tema que ideolóxicamente a moita xente deste país foi unha auténtica coitelada. Eu síntome de corazón socialista, sigo sendo, milito no partido, e como a min miles, casi podo dicir que millóns de persoas en toda España, temos os nosos emblemas. É unha das emblemas que había dende fai casi 47 anos era a defensa do pobo saharaui. En un partido como o Partido Socialista despertamos un día, unha mañá, e todo o que se nos había prometido por o que habíamos loitado con miles de familias que acolleron a ciudadanos saharauis, que estuveron nas súas casas, que se implicaron, que iban ali, e que era unha das principales señas de identidade, por suposto, de moitos partidos da esquerda, pero tamén do pobo saharaui, correlativamente que a ciudadanía española, descubrimos unha mañá que aquilo todo non, que xa non era necesario, non, que Pedro Sánchez el Grande levantouse unha mañá e dixo, non, mira, ahora toca con Marruecos, e traicionamos enormemente a todos. Bueno, a mí que o faga Pedro Sánchez me parece normal, oye, o home que iba a ser, que non iba a tomar ninguna decisión sin o seu partido, sin o seu comité nacional, sin o seu comité federal, sin consultar todo o Carbases. Non consultou non só o Carbases, con nadie, nin ca oposición, nin con socios de goberno, nin con nadie, nin ca ONU, nin con nadie. Decidiu ele unha cousa por aí. Eso normalmente chamase traicionar non ao pobo saharaui, que tamén, traicionar aos militantes deste partido, traicionar os votantes e os que son socialistas en este partido. Por lo tanto, non vou a perder moito tempo, sabemos todos o que hai. Que é o que máis me doe a min e o que máis me preocupa, tampouco é nada do outro mundo, non? É, onde está o Partido Socialista cando pasou isto? Onde está? Onde están os comités nacionales, os comités federales, os militantes, os que se parten o peito dicindo eu son socialista? Están todos calados. Todos calados. Para acabar a coña, ahora resulta que o que encargou o espionaje a Pedro Sánchez eran os de Marruecos, indo por encima, para acabar de rematar. Non quero entrar no tema de como vamos a pagar o gas, ou como non vamos a pagar o gas, ou se Argelia nos quita tal. Non, eu só quero facer unha cousa se o tendes a ben. A mellor o partido non nos vai a deixar seguramente, ou sí, ojalá que sí. Porque o curioso é que ahora o Partido Socialista tamén promove, hai que ser cínicos, mocións nos concellos de apoio ao pobo saharaui. Bueno, pois, mira, o único que digo é, sin remachar que hai moitas cousas que falar, eu creo que hai que ser coherentes, hai que respetar o que dice a ONU, hai que respetar os acordos mundiales que houve e hai que apoiar a ese pobo que o está pasando moi mal, e que, oye, das poucos clavos ardendo onde lle quedaba agarrarse era a España, creo que Pedro Sánchez, non digo o Partido Socialista por omisión e por silencio, pero que hai un señor que tomou unha decisión completamente errónea que fai moito daño ao pobo saharaui e á conciencia de moito votante socialista deste país e de moito militante socialista. Nada máis. Sofía. Grazas. Bueno, pois dende o BNG obviamente consideramos a postura do goberno español como unha traición ao pobo saharaui, xa que prega os intereses de Marrocos e vai en contra de todos os acordos adoptados ata un momento polas institucións internacionais que unanimamente se teñen pronunciado a favor do dereito do pobo saharaui a exercer o seu dereito de autodeterminación por medio dun referéndum entre a súa poboación. A postura do goberno español supón pois lexitimar a ocupación por parte de Marrocos, a represión, a violación dos dereitos humanos e o roubo das riquezas existentes no territorio saharaui, nin máis nin menos. E o que fai con esta decisión pois é aumentar a situación de tensión nunha rexión na que a provocación de Marrocos en novembro de 2020 levou a un reinicio dos enfrontamentos bélicos entre os exército saharaui e marroquí. E isto pois
por unha ocurrencia do presidente do goberno, que non sei en base a que. Entón, por suposto, estamos totalmente de acordo cos acordos da moción donde manifestamos a nosa repulsa e pedimos o retorno á situación previa co apoio claro e decidido á defensa dos dereitos do pobo saharaui, nada máis. Nada, pouco máis que decir que apoiamos esta moción. Ben, nós, respecto a esta moción, entendendo que este a mellor non é o foro do que vai ser a solución, pero temos que dicir que nos hubiera gustado que as decisións tomadas polo goberno se fixeran de outra forma consensuada, cos agentes implicados nas negociacións e tamén no propio Parlamento. Tamén, por outra beira, somos conscientes de que é competencia do goberno a política exterior e que Marruecos é un actor moi relevante por motivos estratégicos e económicos. A ninguén se lle escapa que Francia ou os Estados Unidos foron e son aliados de Marruecos dende que comezou prácticamente este conflito, e creo que ningún país europeo, ademais, recoñece, pois neste caso, a República Árabe Saharaui Democrática como Estado soberano, polo que entendemos que existen razóns de Estado para tomar a decisión. Ainda así, o noso desexo é, como dicía, que o Goberno de España debería seguir mantendo as liñas que se derivan das resolucións da ONU, que buscan unha solución pactada con garantías de permanencia no tempo. Todas as alternativas son discutibles, incluso respetables, dende a integración do Sáhara en Marruecos ata a propia independencia, pero iso debe ser consensuado polos actores e votado tamén, sobre todo, pola poboación, aínda que nada parece indicar que a solución este preto. En todo caso, imos votar a favor da moción, conscientes de que a redacción dos dous puntos podería ser un pouco máis clara, facendo mención, sobre todo, a manterse dentro do guión marcado pola resolución da ONU, pero vamos a apoiar igualmente. Nada máis e moitas gracias. Sí. Bueno, agradecer que se apoie, pero eu creo que aí é onde deberíamos tamén, por suposto, unha máis a máis, que quen é o máximo responsable, o único responsable deste é o presidente de España e o secretario xeral dos socialistas de España. E esperar que dentro do propio Partido Socialista alguén lle diga a este señor que hai cousas que as que non se pode xogar, como é que a dignidade de un país, que a dignidade de un pobo e que a dignidade que nos puxeron aí, que son os militantes socialistas. Nada máis, eu solamente agradecer ao punto delante. Agradecer o voto, me refiero. Por unanimidade. Punto 7. Moción Espazo Común, ampliación Parque Empresarial. Bueno, dicía antes, cando empecé aí, intentarei ser breve, que sei que hai outros temas tamén moi importantes, que o pleno dos orzamentos, que este pleno no que estamos hoxe, sabedes como estamos, non? Para empezar, solos. Nadie, aí, nadie. O pleno grande, non? Que o pleno é como as festas maiores dunha democracia, donde se vai escribir a partitura por a que se toca todo ano, non lle interesa a nadie. Noraboa, Paco, noraboa. Eso hai que levar traballo para conseguirlo, que hai que desactivar moitas situacións sociales. O malo deso, Paco, sabes que é? Que o fío do que vamos a falar. No primeiro punto do orden do día falábamos de que Carballiño está en crecimento vegetativo. Eso é importante. Pero eu poño máis. É que o alcalde e o goberno están en estado vegetativo tamén. É un estado vegetativo, quere dicir, donde perdes a actividade proactiva, donde ti non estar facendo nada para que este pobo ande, gane espacio. Que é un goberno vegetativo? Home, o que se chamaría un goberno do oficio, donde o diñeiro do Estado ven, donde algún diñeiro da Xunta ven, e imos indo ao trantrán e imos tirando. Levar 7 anos, Paco, 7 anos. Vou poñer un exemplo moi concreto nesto que estamos aquí. O parque empresarial, mirade, todos os daqui coincidimos, eu creo que o alcalde todos coincidimos, a arteria que nutre a economía do noso pobo, hoxe, é o parque empresarial. Esa arteria, sabemos todos, que está limitada. Non temos suelo industrial. Non sei se o sabe o responsable da área económica e o alcalde, seguro que o saben e non o din, pero fai máis ou menos mes e medio, 2 meses, comigo falaron e contar, ve unha empresa Carballiño, que non vou a decir o nombre, que quería 20.000 metros cuadrados, unha das grandes empresas de Galicia, 20.000 metros cuadrados, para ubicarse en Carballiño por unha razón, que era
que é un punto estratégico na logística de Galicia e conexión ca meseta. Viñeron, diron unha volta e marcharon. Non hai, non se pode. Levamos un tempo. Paco leva 7 anos, pero desde que estamos aquí levamos 3 anos. E cando levamos 3 anos, dice, bueno, a trancas e barrancas firmamos un convenio con Maside, que me gusta máis ou menos. Eu creo que habría que buscar outra, sí, pero bueno, xa está o de Maside. E vamos ganando tazo. Bueno, pois veña, primeiro firmamos un convenio, avaliación ambiental estratégica e tal. Dixe, pois a ver se sabemos algo, porque aquí non conta nadie nada. Vas enterando pola prensa de se hai unha reunión, ou cando se lle solta a boca ao Manolo cada vez que di algo, que ven ao caso, ou que non ven ao caso. Pero dixe, bueno, por fin, cando vin a documentación, dixe, bueno, por fin nos chega xa o informe da avaliación ambiental estratégica, que non era pouca cousa. Dixe, bueno, estaba todo moi ben. Empecé a ler o informe da avaliación ambiental estratégica que nos dan, e dice, modificación, proxecto sectorial do parque empresarial de Carballo, non do Carballiño. E a documentación que me pasan aquí explica que vai todo moi ben e que temos a aprobación definitiva porque o río Balsa e o río Anllóns dan abastecemento, o sea que a cousa vai ben en Carballo. Pero o que teño aquí non é para nada o tema da avaliación ambiental do Carballiño, que é o que a min me parece que é fundamental. Paco sabe que é fundamental, outra cousa que o poda dicir ou non. Por que? Primeiro, isto que demostra, é un erro, non, pero é un erro, e quer dicir, Paco, que ningún de vos, nin o de protección económica, nin ti, nin nadie se lieu nin o expediente, porque senón non nos lo dades a nós. Normal. Pero o principal é que o tema que nos ocupa é moi fácil, Paco. Insisto, o sabedes. Mira, eu sei que falar aquí é perder o tempo, porque aquí queda un ben cada súa está, pero a través de Badal non está vendo moita xente. Mira, Paco, a xente hai que dicirlle a verdade. A verdade é, non vai haber parque empresarial mínimo hasta o ano 2026. Non vai haber parque empresarial mínimo hasta o 2026. E saber moi ben desde o goberno que para que se faga un parque empresarial é necesario invertir no abastecemento do río Arenteiro entre 1,5 millón de euros para facer un almacenamento de agua que malamente chega para o Carballiño. Nos meses de agosto temos todos os que fomos alcaldes e os que son a alma nun puño, porque coincidindo que a festa pulpo non hai auga para o Carballiño, e vamos a ter, a ver, para que a xente recorde, consumimos, creo que son de orden de 2.300.000, non sei se 2.300 ou 2.700 metros cúbicos de agua ao ano. Pois para o parque empresarial fai falta mínimo 1 millón de metros cúbicos máis de agua, que o Carballiño non ten. E cando che informen da Xunta de Galicia a avaliación ambiental estratégica, se van a dicir, oiga, eu encantado yo aprobo un parque empresarial, pero se non hai auga, nin teñen capacidade para depurala, non o poden facer. Por lo tanto, co que estamos facendo, Paco, cada vez que che oigo dicir é que teño 4 millóns de remanente, que teño 5 millóns de remanente. Non, e ao paso que vas poden che quedar os 14 de remanente, quitarlle do personal, non gastas en nada, claro que tes remanente, pero é que o remanente é porque non estamos abordando as estruturas, as infraestructuras de crecemento deste país. Xa sei que non é rentable electoralmente, Paco, pero se vos quixerades un parque empresarial, o que estaríamos discutindo hoxe é como facemos a millora da captación para ter máis agua. Xa non quero entrar no de darlle agua a Maside. Xa non quero entrar aí. Porque se entramos aí, hai que darlle agua a Maside que non a mancomunidade. Hai que darlle agua ao polígono. Pero é que non hai agua, tío. Eu encantado de axudar os de Maside e o tema do parque empresarial. Donde quero rematar este tema? Mira, para que vamos discutir do parque empresarial? Para que vamos discutir do centro de salud? Se falamos aquí do centro de salud, non digo parque empresarial, que depende dos de fora. O centro de salud dependía de nós. E en xa non sabemos o que vai a pasar. Nunca oín o que vai a pasar. Pois tamén mando outro mensaxe, Paco, non hai centro de salud mínimo hasta o ano 2026. Non hai.
empobrarse. Aquí non. E as grandes infraestructuras deportivas ou recreativas ou tal, non hai, Paco, acabouse o tempo. Acabouse o tempo. Queda un ano. Queda un ano. E en un ano xa non dá tempo a todo eso. Eu entendo e conozco ben a estrategia. Digo con cariño e coloquialmente. A estrategia que vexo euroorçamentaria é, bueno, vamos ir por aquí a ver cantos pican cos asfaltados no ano que ven. Seguro que pican bastante. Eso non me meto. Pero como pobo, Pavo, temos un problema, Paco. Tes un problema como alcalde, goberno tendes un problema. Este pobo estámoslo convertindo en un pobo vegetativo. E Carballiño nunca foi un pobo vegetativo. Foi un pobo que sempre iba á cabeza de todo. Cando veñen a ver o parque empresarial, a xente alucina. Digo, joder, vaya empresas que había aquí. E por qué? Porque moitos alcaldes, eu entre eles, e Marnotes, e outros e tal, sempre conseguimos que o pobo crecía máis cos outros. A ver, o digo así orgullosamente. O pobo crecía máis cos outros. O problema que temos en Carballiño é que este pobo, hasta pequenos concellos que nos rodean, crecen máis que nós. Dicía a voceira do BNG, onde están facendo piscinas climatizadas? Home, non sei, se entendín ben, creo que Avión tamén a ten. Sí. Avión, 2.000 habitantes. Infraestructuras deportivas. Temos as mesmas que en Dos Cachos que fai 25 anos. Auga sigue sin renovar o convenio despois de 5 anos ou 6 anos. O lixo non sabemos que nos vai a pasar. O parque empresarial non vai a vir parque empresarial a corto plazo. O centro de salud está se nos escapando, Paco, de verdad. Tendes que miralo. Isto non vai solo de que si gano ou si perdo. Podedes ganar, non che digo que non. Ou podedes perder. Pero se queres este pobo, Paco, estas cousas como o parque empresarial, é que hai que poñelo en marcha de verdade. Nin o leiches, porque se o leras ti ou alguén xa non me manda o de Carballo. Que parece un chiste, pero bueno, non é chiste ningún. Eu só lo remato facéndovos un chamamento como corporación ou, sobre todo, como equipo de goberno. Ganar é difícil e pódese ganar, sí. Pódese estar gobernando e ir ao tran-tran, sí. Pero este pobo, o Carballiño, Paco, desde que estás aí, e sobre todo en estes 3 últimos anos, o Carballiño cada vez é menos Carballiño. O Carballiño cada vez nos están adiantando por a dereita, por a esquerda, por arriba e por abaixo. E a capacidade que temos, home, pode aguantar máis? Claro que pode aguantar. Tamén aguantan outros concellos que todos temos na cabeza, verdad, Paco? Como dicíamos nós. Nós non somos, non digo nombre porque senón xa me acantazan os do pueblo ese. Nós non somos como estes, nós tiramos por a economía, tiramos por a sociedade, tiramos por... Nós non tiramos por nada. Paco, esa actitud non hai máis que verte hoxe a ti, Paco. Indolente, esperando a ver, acaba de rápido que hai que irse. Non sei que... Non, Paco, hoxe tiñas que estar eufórico ti, defendendo uns orzamentos que van cambiar o pobo. Nunca, en moitos anos que levo 10 anos na Diputación de Portavoz, 12 anos no Parlamento, moitos anos aquí, Paco, nunca vi o que fixeches ti hoxe. Coller os orzamentos e decir, aí van. Non abriches nin a boca. Nin para convencer a nadie, nin para explicarlo, nin para nada. Porque seguramente estarás cansado ou aburrido, non sei o que estás. Ben? Pero este pobo necesita que alguén tire do carro. E Paco, con todo o respeto que xe teño e de corazón, non estades tirando do carro e o carro cada día vai máis lento ou xa non é por si que o carro está moi parado. Nada máis. Gracias, Sofía. Grazas, alcalde. Bueno, eu o primeiro que llevo a propoñer, dada a falta de seriedade que temos nos expedientes e no procedimento habitual do equipo de goberno, é que Espazo Común volva a retirar a moción. Volva a retirar a moción, porque claro, ven a moción a pleno. Pedimos que se nos facilite acceso ao expediente, porque xa o tiñamos pedido de moito antes. Facilítase ese acceso ao expediente para o pleno que xa nin pasou pola comisión, por si tiñamos dúbidas e tal. E a ver, é que a min quedoume cara de idiota cando vou ver a documentación e me aparece a documentación de Carballo. É como, é un erro
ou xa é tal o pasotismo, a desidia e a soberbia que é como voume rir deles, pero que non se están rindo da oposición, estánse rindo da veciñanza do Carballiño. É dicir, o proxecto máis importante para o Carballiño e a comarca para os próximos 100 anos é, como decía antes o portavoz do Espazo Común, é un chiste. Pois a min non me fai gracia ninguna, e a veciñanza do Carballiño menos, que a situación que estamos vivindo, que levamos falando no pleno, máis todavía. É dicir, isto é algo moi serio, e vostedes como equipo de goberno teñen que traballar con seriedade. É dicir, cargan nun expediente, documentación do Concello de Carballo, e entón esas son as declaracións que fan na prensa, vai de maravilla. Home, non ten nada que ver co Río Arenteiro, pois non sei. Mire, eu vou facer unha proposta, porque quedamos en que íbamos a constituir unha comisión pois para que cada un aportara o que considerara, para que isto fose un proxecto transparente, participativo, como todos, como deben ser. A comisión non se sabe nada, repetímolo no pleno anterior, seguimos sin saber nada. Bueno, eu vou a facer outra proposta, e é que faga usted un pleno monográfico, unha xornada, o que vostede considere oportuno, señor alcalde, que ten maioría absoluta, e que veña, neste caso, os técnicos, pero concretamente o técnico do Concello de Maside, porque sigo vendo na documentación que é el o que se encarga de redactar os proxectos, entonces, coñecedor de primeira man, dende aquí agradezcolle o seu traballo, e que veña, que nos explique, que nos solvente as dúbidas, porque claro, nós estamos fartos de preguntarlle, de pedirlle información, pero clara e transparente. E que temos? Documentación do Concello de Carballo. Hombre, por favor, isto é pouco serio, isto é moi pouco serio, e non se pode tratar un tema así, non se pode tratar un tema así, porque eu agardo que a ampliación do parque industrial polo ben do Carballiño vaia para diante. Eu agardo que o que falábamos no outro pleno, que decía vostede, que o estudio a avaliación medioambiental, que presentaron a documentación, e é certo, e ustedes, é certo que presentaron unha documentación, o Concello de Maside, por suposto, que é o que pilota o proxecto, non entendo, con todos os meus respetos, o Concello de Maside, e di, en relación co asunto sinalado, remítese a seguinte documentación relativa ás infraestructuras e servicios existentes, información sobre a rede de abastecemento, capacidade da EDAR, autorizacións de captación, punto de vertido da EDAR, etc. Documentación adxunta, eu non atopei, non sei se os meus compañeiros atoparon, se existe, se... Isto é un despropósito. Isto é un despropósito. Porque, vamos, non se pode facer ningún expediente para contratar a Panorama, este despropósito. Pero, bueno, falando do parque empresarial do Concello do Carballiño, xa é, vamos, non teño calificativos. Entón, bueno, pois estaría ben que volveran a retirar os propoñentes a moción e volver a vir a pleno, a ver se así, deste xeito, podemos ter información clara, transparente, participativa, por parte de vostede. E neste primeiro turno nada máis, porque información non hai ningunha, voume repetir como no pleno anterior. Nada máis, moitas grazas. A ver, como bien se ha apuntado, la aportación de documentación que se nos ha hecho es prácticamente nula. Volver a repetir aquí lo que ya dije en el pleno anterior, la cronología de lo que pasó, lo que gracias a Argimiro, que fue quien nos aconsejó para poder meter en el plan de áreas empresariales de Galicia, el parque empresarial Maside, Carballino Maside, y volver a decir los plazos, que si en junio, que si para finales del 2022, que posiblemente para el 2023, me parece que es una pérdida de tiempo. Se habían encargado para Carballino, después de presentarse en el plan de áreas empresariales de Galicia y pasar el periodo de alegaciones y que la Xunta evaluara y dijera que podía seguir adelante, se habían encargado 2 informes, uno que era para la capacidad de agua y otro para el análisis hidrológico, para ver que no se producieran inundaciones en aguas bajas. Eso está pendiente de entregar, no lo recibimos,
Lo que sí recibimos, como bien han apuntado, que nos sorprendió igualmente, es documentación de Carballo, que no sé qué tiene que ver con Carballino. Quiero pensar que, sí, que es un error, que no quiero pensarlo. No sé si al grupo Espacio en Común esta documentación que han aportado les satisface, si creen que esto necesitamos seguir debatiéndolo, si es mejor retirarlo, si es suficiente. Porque volver aquí otra vez a decir lo mismo que en el pleno anterior se dijo, de lo que se prevé, de lo que se ha hecho y de lo que se espera, cuando en realidad la documentación que se nos aporta es nula, creo que es una pérdida de tiempo. Queremos pensar de que cuando se pueda tener estos informes con la capacidad de agua, que se pueda mirar el análisis hidrológico y todo eso, el Parque Empresarial Carballino Maside sea uno de los primeros que comience a arrancar, esperamos. Y también agradecer a lo que es la reciente ley de suelo empresarial que acorta los plazos, porque si no se acortaran los plazos, imaginémonos, decía Pachi que para el 2026, pues no lo sé yo no lo tengo yo tan claro todavía. Lo único que queremos apuntar es la importancia que tiene el que el Parque Empresarial Carballino Maside crezca, porque es la única forma que tenemos de facilitar empleo para que este pueblo, para que Carballino pueda tener gente que quiera vivir aquí, que trabaje aquí y que pueda desenvolver todo lo que es en el pueblo lo que necesita. Pero viendo la situación como está, la verdad es que yo no sé si merece la pena, sin documentación ninguna, seguir tratando este tema. La verdad que no lo sé. En la primera intervención nada más. Vale, moitas gracias. Vamos a ver, o 25 de novembro do 2020 aprobamos aquí no Concello, en pleno, solicitar ao IGUS, o Instituto Galego de Vivenda e Suelo, que se fixara a cargo de un plan supramunicipal que permitise ampliar o polígono industrial. Dende ese momento remitiuse ao IGUS a solicitude de que levasen a cabo incluísen o parque no que é o convenio urbanístico para o plan sectorial de ordenación de áreas empresariais de Galicia, así o fixo, e a partir dese momento comenzaron a traballar. Fixeron unha petición das infraestructuras hidráulicas que mandouse dende o Concello que fixo Viacua, basicamente as características fundamentais. E iso remitiuse o 18 de xaneiro do 22. Evidentemente, nunca dixemos aquí e sabemos que se vai facer xa. Sempre dixen que non creo que, vamos, que na miña legislatura era imposible. Son obras grandes, pensar de todo o tema que hai que facer o proxecto do propio parque, definir o tipo de industrias que van ir, definir o faseamento do propio crecemento do parque e definir todo o que é 4 elementos que son esenciais, que son as grandes afeccións que ten o parque: unha liña de suministro de enerxía eléctrica de 132 kW, a liña do AVE, que pasa por arriba, a estrada autonómica, que é o eixo do Ribeiro, e o regato do Barón. O que fixo o Concello foi mandar eso e, neste momento, o Instituto Galego de Vivenda e Solo xa contratou a 2 equipos de enxeñería para acometer os traballos de inundabilidade e os traballos de avaliación ambiental estratégica ordinaria da área empresarial 2 do Plan de Áreas Empresariais de Galicia. Tan pronto nos manden esa información, requeriránnos máis cousas, será cando, evidentemente, o de Carballo é un erro, pois que ao cargalo non sei que pasou, sinceramente, pero sodes conscientes que non pode estar o de Carballiño porque ainda non está feito. A Xunta evalúa en torno a 3-4 meses o telos feito, máis ou menos hacia o verao. Cando teñamos eso aí é cando nos van a dicir realmente as posibilidades que hai, os problemas que hai, como se poden corregir, etc. Básicamente, eso é o que hai. Non sei, Pachi, si... Bueno, vamos a ver, Paco.
Eu moitas veces dudo, non sei se é que non estar no tema ou non, bueno, pero é que se está no tema ti, porque outro non ve, ti sabes que a clave de que un proceso vai adiante ou non é a avaliación ambiental estratégica. Que se encargou a Xunta. Por lo tanto, bien, pero Paco, vamos a pensar que os de Carballiño que nos están vendo que dicen a ver cando temos o parque empresarial, pero eu leín que dixeches ti, o Manolo, tal, non, é que non hubo, porque xa hubo un período de exposición pública no que hubo alegacións que vin que vos decides que non hubo alegacións. Na nosa documentación de hoxe non costaba ningún traballo presentarnos o que dixo a avaliación ambiental estratégica, o que se alegou, é certo que claro que non hai plan, non hai avaliación ambiental estratégica positiva, pero xa pasaron moitas cousas que non tendes documentadas ou que se as tendes non as entregastes a nós en este expediente, que non las podíades entregar porque é documentación oficial que está no Concello. Por lo tanto, vamos a ver, máis alá de titular e rimbombantes, nós, lle digo a Lidia, lle digo tamén a Sofía, nós por suposto que retiramos ahora mesmo, claro que retiramos, pero é que o problema non é retirala, o problema é que isto está parado, o problema é que a propia corporación, mirade, así, rapidísimamente, para non enredar, ten que vir o informe da evaluación ambiental estratégica que ten que vir, virá positivo, negativo, pero non compre ser moi listos, Paco, para que si ti queres realmente, queredes como Concello, como Goberno, tal, ti sabes o que che vai dicir a ambiental estratégica, que che vai dicir? Vai che dicir que non tes agua. Fala con Confederación, fala con Aguas de Galicia, fala con alguén, e vai te adiantando e presentade un proxecto para ver como arreglamos o da agua, porque que a ti se che ven mañá unha persona a pedir unha licencia para unha casa e non ten agua nin luz, que lle dirías, mire, o proxecto está moi ben, pero non ten agua nin luz. Entonces, Carballiño, non Paco nin a corporación, Carballiño está perdendo tempo. Estamos perdendo tempo e as empresas vanse. Despois dicimos ambientación ambiental, despois hai que facer a modificación urbanística. Hai que delimitar o terreno, hai que adquirir os terrenos, hai que expropialos, hai que licitar a obra, hai que adjudicala, hai que construíla. En canto vamos? 2026? Bueno, pode ser. Bueno, entonces, eu me quedo hoxe cunha cousa, que é, Paco, sí, son 3 ou 4 anos. Eu, para quedar Arteixo levou nos 7 anos. Paco, pero é que, mira, diste unha cifra que me parece prudente. É que 7 anos levas ti aquí e ainda estamos en cero. Paco, ti levas 7 anos. Entonces, me dirás, bueno, é que... Sí, bueno, claro. Eu que vos digo é, eu non veño aquí a pelearme con Paco, ni a pelearme coa corporación. Se está da silla porque vos puxo a ciudadanía, e hai que ter un respeto á ciudadanía. O que vos digo é que, para o que vos puxaron, non o estades facendo. Entonces, eu non máis que digo eso. É que, máis alá de que teñamos unha discrepancia política, o que non pode ser, Paco, todo é xustificar o centro de salud, non sei de que pasa, o parque empresarial tampouco sei o que pasa, o outro non sei o que pasa, bueno, non sabemos o que pasa, pero o que sabemos é que estamos como estamos. Por lo tanto, que propoñemos? Retiramos? Pois veña, eu propondría unha cousa, non podemos la retirar agora, claro que retiramos, pero comprometedevos un pouco a que o que dicía que era Lidia é a falar en serio desto, Paco. Non é engañar a oposición ou engañar aos ciudadanos. Sí, iso é fácil. Non nos das os papeles e xa está. Ou non nos das os de Carballo, ainda que sea por... Pero se realmente queredes, nós retiramos a moción, porque o que lle interesa a Espacio Común, o que nos interesa, eu creo que a todos que estamos aquí, é que Carballiño arranque dunha puta vez para o parque empresarial, é saber os tempos e os cálculos. Porque, Paco, non é casual, o dixeches ti, non é casual o crecemento vegetativo. Eu dixeches ti, se non hai traballo, a xente nova vaise. Sí, pero é a primeira vila da provincia. Bueno, a primeira vila, en canto? A primeira vila en que? En habitantes. Non, pero Paco, non digo en habitantes, pero ti sabes, non sei se o quero dicir ou non, cantas empresas pasaron por diante en este último ano que viñan pa aquí e non se pararon, porque non tiñan suelo. Un par delas. Pero tamén quedaron 4 ou 5. Bueno, porque había suelo. Claro. Pero algo terás ti que ver, Paco, algo terás ti que ver en estes 7 anos. Por eso estou... Algo terás que ver en estes 7 anos de que non haxa suelo.
Por eso estou Digo eu, intentando non. facer un parque. Claro, porque entonces é que parece que as cousas pasan de casualidade. Pero arriba hoxe temos 1000 e pico traballadores no parque empresarial. Agotouse o suelo e os datos están falando por solo. Por lo tanto, nós, si parece aos compañeros, retiramos a moción. Xa debatimos. No, por eso que debatimos, claro, pero me parece unha mesma proposta que é interesante. Debatimos, pero non hai un solo papel novo. Quiero decir que yo en el expediente aquí yo no tengo más información. Perdón, no te oigo. Si es por información, que yo aquí a mí no me consta más información que la que remitimos. La que remitimos allá, que nos Es decir, si esperáis por más... Pero, María Eugenia, a ti non te consta, yo non entro como levades o Concello, pero é que publicouse o informe preliminar de evaluación ambiental, que non está aquí, alegouse e alegaron ciudadanos que eu tampouco vin aquí. Bueno, cuidado, tampouco ten por que estar todo, non me digo. Está na Xunta, está na Xunta, pedimos. Pero non, está na Xunta, está no periódico, está en Badalnovas, está en Facebook, está en todos os sitios menos no Concello. O sea que ten todos, por eso que eu podía, vamos a retiralo e pedímosvos, para a próxima vez, por favor, traedeo con toda a documentación que teñamos, ou que xa. Paco, isto non vai de engañarnos a nós, isto vai de que salga ben. Isto vai de que sepamos o que hai. Bueno, non sei, dilo ti, pero bueno. En fin, entonces, bueno, non sei que dicía Lidia, a ver si... A ver, eu o que pido é seriedade e este expediente non reflexa o que está pasando. Non sei, o mellor, pois temos que pedir os expedientes a Maside. Porque en Maside... A ver, alcalde, é un erro, vale, é un erro e todo o mundo cometemos erros, pero é que neste caso, co tema dos expedientes, é un erro detrás de outro. É sempre, sí, é un erro detrás de outro. E con isto que estou dicindo, eu non estou dicindo que a culpa sexa dos traballadores. Eu non sei de quen é o erro, ni me interesa. Pero os supervisores son vostedes, os 9. Os 9 e vostede o último. Entón, si cada persoa responsable da súa área non fai ben o seu traballo, que son os responsables últimos, pois, vamos a ver, é que no pleno anterior falábamos da depuradora, falamos dos obradoiros, falamos de cousas moi importantes que se perden no Concello do Carballiño, que se traducen en cartos, e claro, aquí responsabilidades ningunhas. Entón, estamos vendo que hai un expediente que non se axusta á realidade e é un erro. Bueno, pois un erro detrás de outro. Entón, cal é o problema de que se faga unha exposición pública da situación e dos pasos que se van dando? Pregunto, cal é o motivo polo que non podemos participar na información que trasladan os técnicos, na información que traslada a Confederación, na información que traslada a Xunta, porque o mesmo pasou co Centro de Saúde. Cal é o problema de que non poidamos participar? Eu non o entendo. Nin o entendo eu, nin o entende a veciñanza, nin o entende moita xente. Porque eu non podo decir que isto vai para adiante nin vai para atrás, porque non teño documentación. Entón, vamos a ver, as alegacións que presentaron non sabemos nin cales son, nin onde están, nin a resolución, se a houbo, se non a houbo. A documentación que din vostedes que presentaron, nin tan siquiera se adxunta. Entón, de que estamos falando? Sempre de hipótesis. Entón, bueno... A ver, lo que quería decir es que era tan simple como el otro día cuando nos reunimos en la comisión informativa y pedimos de que se iba a volver a meter esta moción para que se nos diera documentación, decirnos, mira, no, es que no hay más. Lo que hay es lo que ya os dimos. Porque esto es una pérdida de tiempo constantemente. Debatirla, retirarla, volver a debatir, volver a retirar. Y mientras tanto, la situación del parque empresarial paralizado. Más tiempo. No está paralizado. No tenemos constancia de que esté... Digo, ya encargó los estudios y ahora dirán los estudios lo que... Hay que esperar a que llegue. Impacto de Bueno, entonces, solamente algo de... un poco más de seriedad, de formalismo, de entregar las cosas... Es un tema que lleva el libro, 100%.
Bueno, pues entonces no sé lo que van a decidir, no sé. Pachi, que facemos? Retirada? No, vamos a ver, eu creo que por coherencia é porque... Vale a pena, vale. Oíches, no, perdona, No, pero mandaremos- vale a pena para que a xente que está vendo vexa que somos algo serios, teñemos que retirala. Porque si eu son un ciano que vexo que estamos debatindo a moción de Carballo e que non sabemos nin o que vai, nin o que ven, entonces procedo a retirar a moción e pedirlle ao goberno que, por favor, cando vexan que teñen o expediente ben armado, volveremos a presentala, volveremos a tirarla. Así que retiramos a moción. Ben, punto 8. Moción do Partido